A Dársena Portuaria acollerá este sábado a partir das 4 menos cuarto da tarde a disputa das bandeiras de Traíñas, concello de Rianxo, para as tripulacións masculinas que compiten na Liga Galega A e tamén para as femininas. Constará de la regata femenina, que son 2 quendas lanzadas. La primera sale a menos cuarto y la segunda a los 2 minutos. Cuando se acabe, empezará la masculina, que son 3 quendas, las 2 primeras lanzadas igual que la masculina y la última con los que están ahora mismo de cabeceira das regatas. Aparte de eso, se fará un percorrido, son 4 longos e 3 viradas, un percorrido de 3 millas náuticas. O club local agarda facer un bo papel na súa regata. A tripulación masculina ocupa actualmente a 5ª praza na clasificación xeral, mentres que a feminina vai terceira. La trainera femenina está de tercera en estes momentos en la Liga Gallega, moi ben por parte delas. A semana pasada tuveron un pequeño baixón, pero esperemos que corrixan e volvan. E os masculinos están facendo moi boa labor, quedando en un 5º posto. Esperemos que o campo de Rianxo, que a nosa casa, as túas embarcacións fagan unha boa labor. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita deportiva, unha festa, segundo eles, do remo, con gran tradición no municipio. Unha festa do noso deporte, en concreto unha festa do remo, non? Un deporte arraigado dunha maneira moi notable no noso Concello, no que participan non só as categorías senior, que son as que compiten nestas bandeiras, senón que conta cunha extensa escola deportiva, e para nós, neste sentido, é un privilexio acoller esta liga, patrocinar esta bandeira, e esperemos que o tempo acompañe, que sexa unha festa do noso deporte, que todo se desenvolva o mellor posible, non?